Una vez tes todos os elementos, o composteiro instalado e o estruturante, só tes que poñer unha pequena capa de 10 cm na parte inferior do composteiro. E cales son os pasos para compostar? En primeiro lugar, separar ben na casa os teus restos orgánicos do resto do lixo. Plásticos, metais, papéis, vidro, que van a ir a reciclar por outro lado. E que podemos botar no composteiro? Pois todos os restos de comida, tanto crus como cociñados, restos de froitas, de verduras, de carne, de peixe, cáscaras de ovo, barras de café, incluso podes botar servilletas ou papel de cociña, sempre que sexa branco e sin tinturas. Do teu xardín podes botar restos de flores, restos de follas, e da túa horta os restos da colleita e as ervas. Tendo en conta de que se estos restos son verdes, o debes de mezclar coa mesma cantidade de estruturante, e os restos da colleita, se son demasiado grandes, e convinte que os piques un pouco coa tixeira. Tamén, se dispós de restos de poda, os podes usar como estruturante. Unha vez teñas o teu caldeiro cheo cos teus restos orgánicos, só tes que achegar o composteiro. Abrir a tapa e depositalos dentro. Eso sí, lembra que é moi importante que o cubras despois coa mesma cantidade de estruturante. Este composteiro empezamos a enchelo agora, pero neste do lado xa levamos unhas semanas aportando. Lembra que é importante que remexas o material cada 2-3 semanas. Os factores máis importantes que influyen na compostaxe son a aireación, a temperatura e a humidade. Remexendo o material aportaremos aire. Este aire nos axudará a subir a temperatura e con isto matar os patóxenos e as sementes de malas ervas.